con un talento brutal para levarlles a vostedes a súa casa o que pasa ao lado da súa casa e os protagonistas en primeira persoa do que pasa ao lado das súas casas. E queríamos sentarnos hoxe aquí con eles nesta mesa para falar con eles e darlles un cariño. Hoxe veñen a pintar a mona a Land Rover as reporteiras e reporteiros da Televisión de Galicia, da nosa casa, Alba Lea, Nuria Castro, Rocío Padín e Emilio Villín. ¡Wow! ¡Qué maravilla! Por favor, sentádemos por aquí. ¡Buah! Parecía unha reunión de instituto. Colegiales. ¡Qué bueno! Ostras, emocioneime un pouco, Sí, e nos aí atrás tamén, Robert? Emocioneime sobre todo por vos e tamén pola... Joder, ter a oportunidade de facer isto. Que, nesta cadena hai moitos programas, pero a veces non é fácil sentar nunha mesa os que estades casi sempre por fora, dicía eu, dando as noticias, pero sobre todo falando ca xente, ca xente que está ali. E onde vides? Que foi o último que fixeron? Eu veño de Barbadás, de Ourense, porque desta tarde. Porque tú estuveches no que andai. Sí. Nada. Que pasaba en Barbadás hoxe? Había... Que pasaba en Barbadás? Borra, mírase, hai que resetear. No, incendios provocados en vivendas deshabitadas. Había en Barbadás. Anda truco, Vino. Eu fui a Marín, ao enterro da Sardiña, que remato entroides, estamos tristísimos. En Marín? En Marín. Tú veche Marín, vale, Emilio. Eu estive pola mañá, dicíanos ali no Hora Galega, dicíanos unha persoa pontesa das Pontes, dicía, nunca vin o lago, a lagoa así. Había unhas olas que parecía Valdoviño. E dixo, nos está entrando de por Ferrol e tal, e eu fui... Do temporal este de Pedro. Do temporal Pedro, exacto. E a ti tocouche tamén, Nuria, algo do temporal? Sí, hoxe fomos a Trazo, a Belotambre, pero eu xa, de verdade, que teño medido se baixa, se sube, o Belotambre teño controladísimo. Oxe, vi algún compañeiro ou compañeira vosa, e claro, eu pensaba, co temporal, por exemplo, non? Dicía, claro, tú mandante ali co micrófono e co cámara. Entendo que tú queres estar onde pegue máis o vento e onde choiva máis, ou non? Non necesariamente. Desde onde se vexa mellor se cadra que pega máis. Bueno, pero tú queres salir en imaxen con que se vexa que se vexa, pero vamos ver, nós tamén estamos lanzando unha mensaxe á xente de que non se poña en risco. Nós temos que ser os primeiros que cumpramos as normas, obviamente. A prioridade é sempre contalo da forma máis realista posible, tampouco sen facer show. É dicir, contalo ben, ter o mellor plano, eso sempre, ter o mellor material, o mellor bruto, os mellores totais, pero tendo en conta tamén cal é o noso lugar, que tampouco somos os protagonistas, eso é importante. É a xente, non? Hai veces, ademais, que dicía Nuria, que damos esa mensaxe, porque e pásanos, porque o subidón tamén de estar no sitio no que está sucedendo algo, que é unha ventaxa que temos nós, de feito, estar por fora, e que eu creo que do que fai tamén impagable, de alguma maneira, o noso traballo, é que podemos estar ali con esas protagonistas contando iso que sucede. Se xa meteorolóxico, se xa outro tipo de suceso, se xa unha festa, se xa outra sardiña... Ese é un material co que traballades vos, a xente. A xente, porque se non fose por nós, moitas veces esas persoas pois non terían ese altavoz, non? Entón, un pouco eu creo que a nosa función é darlle voz a aqueles que o necesitan e no momento no que máis o necesitan. Porque sí que é verdad que ahora que falamos do meteorolóxico, hai moitos momentos no que vas onde unha persoa que está vivindo o seu peor momento e ti tens que estar enteiro. A auga, non? Dos temporais, non? A veces é moi impresionante porque estás en lugares nos que seguramente nunca estarías facendo cousas que nunca farías, pois a mellor no medio do mar pescando unha nécora ou, eu que sei, no medio dun embalse que está a punto de botarse fora e tu tes esa imagen que che pon os pelos de punta e contando unha historia que tampouco é túa, que é unha historia de outra persona, pero tes como a responsabilidade vou a contar por ti para axudarche un pouco. E non sei se vos pasa a vos que hai cousas que non faríades no día a día,
pero que traballando facedes. A min pasa, aí digo, eu aquí non veño. Antes dicías o de tirarse, por exemplo, de algo ou meterse. Eu, por exemplo, ir en barco, eu mareome moitísimo. E digo, eu veño aquí porque hai que facer un vídeo, porque senón tal. Falando de barcos, eu teño mareado, pero dicir, por favor, calquera cousa menos que me metades nun barco, porque teño pasado, pero mal, de terme que tumbar, botarme algo por riba, é unha cousa... É que vos xa tedes primeiro que chegar ao sitio. É que, mira... Porque agora entendo que agora sí que hai Google Maps. Agora é máis fácil, non? Pero ainda así hai algún... Perdedes, vos sabes. Pero hai algunhas vou poñer aquí zonas... unha pica en Flandes, porque nós, que somos máis vellos que elas, Bueno, nos somos traballamos sen Google Maps. É dicir, Vos viviste esa época que non había navegadores? Eu estive concretamente na delegación de Ourense 4 anos, que foron o primeiro que fixen eu en televisión, cando empecé con 25 anos hasta os 29, e eu lembro que había que facer un Galicia Noticias, por exemplo, que era moito de, das cousas que lle pasan á xente nas aldeas, non? Imagínate, a provincia de Ourense, e pensar un sitio, que sei, en Chaguazoso, por aquela zona da montaña oriental, e nós íamos mirar o mapa, tiñamos un mapa así de grande, íamos mirar o mapa donde queda, que estrada hai que coller. Eu teño moi boa orientación. Preguntar. Moi boa, de verdade. Preguntar, sí que Sí, eso preguntar. E chegar en tempo, claro, porque tes que ir, coller o material, encontrar a xente, convéncela para que che fale, porque isto non sempre portas abertas. Moitas veces temos sorte ca xente, porque a mí tamén me ha pasado de xente que me leva ela xa directamente. Ao mellor, para ser unha persona, baixa a ventanilla, mira, somos da Televisión de Galicia, queríamos ir a tal. Teño aí o coche diante, xa sígueme, que te levo eu. E iso é, agradecelo tanto. Hai que mandarlle un bicazo a toda Galicia, de verdad. Vico, porque nos ven e xa che dicen o de Rociño, vente que te levo. Dices, eso que non hai cartos que o paguen. Dicía, creo que foi o lunes que se entregaron os premios Iris da Academia Española de Televisión e deron o premio a un compañeiro de Televisión Española, un reporteiro, un corresponsal en Jerusalén, creo que era. E el daba as gracias no discurso á xente que lle fala ao micro, porque esa xente lle axuda a contar as historias. Totalmente. E vos, eu cada vez que vexo un reporteiro ou unha reporteira falando con alguén, digo, gracias a esa persona que se presta a tal, porque se a xente non vos fala, non podedes contar a historia. Ás veces se les dinche, porque hai certa reticencia para nós é o noso día a día. Hai moita xente que non quere salir. Sí, pero moitas veces eu creo que é por medo a non saber contar, non saber expresarse. Hoxe en día, ademais, que antes a tele era efémera, Roberto, hoxe en día non. Queda grabado aí, queda aí, e faise viral. A mellor me deixa facerse virais ou así, sair nas redes sociais. A meter a pata. Dalles vergonzas. A ver se equivocan. Hai algunha vez que non sei se vos pasa que hai alguén que di, e que queres que diga? Sí, e nos dicimos, non se me ocorre dicir o que tens que dicir. Usted diga como poida e o que queira dicir. É tentador dicirlle para que tes un total perfecto, pero non debes. A mí me chamaba sempre moita atención do vosso traballo cando falades, claro, é un momento que conecta con vos, normalmente hai pouco tempo, cando é directo, sobre todo, memorizar. Cada un terá os seus trucos, ou terá a súa maneira. Como memorizar o que vas dicir? E o tema é, tú durante moitísimo tempo preparas unha conexión que vai a durar un minuto e medio, 2 minutos. Entón aí... Eu, no meu caso concreto, fago moitos directos para distintos programas informativos, dende o Matinal, o Galicia Noticias e o Telexornal, con moi pouco tempo de antelación, é dicir, tes que ter moi depurada a técnica de documentarte moi rapidamente e tratar de contalo da mellor maneira posible no menor tempo posible. Pero tedes algúns trucos para... Sí, eu por pasar, cando chegues ao punto directo, tens que ser a persona que máis sepa do tema. É dicir, tens que ir preparada, porque despois tens que improvisar moitas veces. Ten que parecer que sabes o que pasou. Efectivamente. É un pouco un labor de interpretación tamén. Eu cando cheguei ao Canandaí deron un consello moi bo que era conta o que ves. Ah, sí, claro. Conta o que ves, o sea, lees sobre o tema e tal, pero ti unha vez que chegues ali, conta se o muro é moi grande, ou se tiña pinta de caer, ou se o ceo estaba moi nubrado, ti conta o que ves, que aí non te vas a confundir. E váleme, apelas á crónica, ao final, porque do outro, podes falarche calquera, lelo na prensa digital, nas redes sociais, pero ti esos ollos da xente, entonces nese momento eu tamén estou de acordo en que contar o que está pasando nese momento e como estás vivindo incluso, creo que é fundamental, e o que fai
foi máis viva a crónica. Hai xente, nós non temos esa posibilidade de checar tampouco por presupostos, pero eu algunha vez que me cadra, que vemos con algún informativo non da galega, e ves que levan, bueno, na tele pois está o CUE, poden ler cando presenta un informativo, e hai xente en exteriores, nalgún caso, puntualmente, hemos visto algún caso, e que van co CUE. Bueno, hai xente que leva libreta, ou móvil. Pero iso é o que se ve, agora é certo que di Emilio, que o levan na pantalla. Hai un programa informático que ti podes baixar no teu teléfono e... Polo lado da cámara. Debaixo da cámara, hai xente que pon unha pinciña e aí vai, e ti vas pasando. A mí me gustaba o que di Alba de conta o que biche, eu vin isto. Non usamos. Eu texto non levo ningún. Eso vai todo a pelo. Cando veixo hai veces que me dá rabia, porque digo que me viña hoxe. Es que tinme de decir aquilo, bueno, pero xente da casa tampouco, sabes? Teríamos que pasado de todo. Contádame algunha destas de que... Mira, eu volvendo ao que falábamos antes, de que hai moitas veces que chegamos ao directo e facemos cousas que na nosa vida real non faríamos. Que dicía hai moita maxia, hai moitos momentos que realmente hai maxia, porque chegas e non tes nada e de repente aparece todo. Empezas a encadear A todo. min desas pasaronme varias, Sí. Na miña vida real son a persona máis cagada verso riesgo. É que non me tiraría por un tobogán. Este verán cubrimos o Aquapar Sanxenxo e ali me vas a min tirándome por un tobogán, escoitaban os meus berros, eu creo que no outro lado que estaba a cámara. É sin o micro que deixaras atrás. É sin o micro. E arrancamos a primeira carreira de carrilanas. Eu, a verso riesgo, arranco directo tirándome nunha carrilana. Escoitaban os berros e o cámara estaba, eu creo que a 2 kilómetros. Claro, porque vos, sobre todo, que estáis en programas de entretenimento, e o informativo supoño que é un pouco distinto, tratades todo tipo de temas, pero supoño que é máis difícil cando é un tema que é unha desgracia ou algo xa que é unha cuestión moi seria, digamos, non? De que alguén está sufrindo, o que está pasando, que aí supoño que estarás máis nerviosa, supoño. Eu, en concreto, agora que o dicías, eu traballei no accidente do Albia. Viña de facer un directo, eran os meus primeiros directos, levaba un mes, penso, e viña de facer un directo dun transatlántico que chegaba a Coruña. E polo pinganillo sempre che di, veña, chicos, moi ben, ata mañá. E ese día dignos, rapaces, vinde correndo para Santiago que pasou algo moi gordo. Non nos dixeron máis, un accidente moi gordo, non sabíamos máis nada. E xa de contado, segundo fomos chegando, xa puxemos obviamente eso que era a Radio Nacional, escoitando o que estaba pasando, que daquela se sabía pouco, non é como hoxe, que todo evoluiu dunha maneira en que a información que está pasando medra moi rápido, daquela non, había moita confusión. Fomos para o hospital. E lembro, con 20 poucos anos, a miña xente das familias que estaban esperando noticias viñan a preguntarme a mí, que ponme a pel de galiña. Chegaban os feridos... Eu quería informarme e eran eles os que acudían a mí. Eu dicía, o sea, sobrecolleume de tal maneira, estiven como varios días, 3-4 días, en que seguín traballando, pero tiña como unha resaca emocional brutal. Bueno, cando vivides historias de xente que realmente está sufrindo. Eu creo que de alguma maneira tamén entendo que a xente síntese de alguma maneira acompañada, non? De cando está a Televisión de Galicia, cando hai un micrófono, unha cámara de Televisión de Galicia nun sitio, de alguma maneira como, oye, pois, eu teño un problema, ou teño unha madera otoñal e están aquí. Aunque non o digan, eu creo que eso sinte, non? Esa é a parte máis importante do noso traballo, sobre todo os que traballamos en entretemento, en programas, que a nosa labor é comunicar, transmitir, pero sobre todo acompañar. E eso non podemos perder de vista. Eu quería neste minuto que queda, quería que aproveitárades, porque a veces non tedes a ocasión, para darlle as gracias a quen que irades, pero iba a dicir sobre todo a esa xente que vos axuda a facer o vosso traballo, esa xente que está nas súas casas ahora mismo e que ao mellor mañá pola mañá ao lado da súa casa ou dunha estrada ou dunha igrexa se encontra cun micrófono da Televisión de Galicia, quería que aproveitades para darlle gracias. E os que nos abren a porta da casa, que hai veces que vas con prisas e deixenche pasar o baño sin que eles estén, o sea, con toda a confianza, pasas o baño, colles un auga e colles unha galleta, posto ao lado do lume porque tes frío, e cando eso pasa é como unha sensación para casa. Sí, cantas veces, pero sobre todo de podo pasar rápido, pasa, nin entran contigo con toda a confianza. E hoxe que estamos nós os 4 aquí, e las 3 máis eu,
pero que queríamos tamén dicir de todos os equipos, todos somos importantes, de todos os traballos e na tele tamén. Todos os equipos de exteriores que se sintan representados noxe aquí, que nos permitides subir, e que todos, cámaras, producción, que leva a producción, que tedes esa sorte, reporteiros e iso tamén os compañeiros que están representados en nós. Exactamente. Que quería decir eu que, ademais, para nós estar hoxe aquí é un momento especialmente anómalo, Roberto, porque a pesar de que nos facemos televisión a diario, nos nunca somos, nin debemos ser os protagonistas. Por tanto, para nós hoxe falar de como é o noso día a día é fermosísimo, e o que di ele, queremos poñelo en valor porque estamos vivindo realmente unhas semanas especialmente difíciles de traballo. Nós somos a voz de todos os que o están pasando mal, porque hai moitos sectores moi afectados polos temporais, pero nós tamén levamos o noso. E sectores en folga, que están pasando mal. Outra, porque ao final isto é unha cadea, tamén empezan a ir mal as cousas, e somos moitos os que, bueno, pues aí están sufrindo. Pero estar hoxe aquí e poder contalo, e sobre todo en representación dos moitísimos equipos de directos, pois é especialmente bonito, e nada, e eso tamén agradecer á xente que nos abre as súas portas, e agradecer en concreto aos señores da escravitude de Padrón, que outro día me viron como caían chuzos de punta por riba miña e viñeron traerme un paraguas. ¡Ah, qué maravilla! ¡Ole, Padrón! A escravitude. Pois eu, para rematar, só quero decir que temos o traballo máis fermoso do mundo, porque todos os que traballamos en este medio creo que somos uns afortunados e que non perdemos de vista, pero sobre todo grazas Galicia por facer posible o que facemos cada día. O sea que mil gracias e bicazos enormes a toda Galicia que o fai posible. Que maravilla! Estou moi feliz e moi orgulloso de vos, porque fixestes o que o voso talento vos indicou, que é sobre todo darlle gracias a xente que nos está vendo e que está aí no exterior cada día con vos.